aprobación hoxe polo Consello da Xunta de Galicia do Plan Estratéxico do Comercio de Galicia 2025-2030. Son 320 millóns de euros co que se busca modernizar, visibilizar e mellorar a competitividade do pequeno comercio. Por darles algunhas cifras, Galicia conta a día de hoxe con máis de 32.000 establecementos comerciais, somos a quinta comunidade autónoma en número máis alto, dá emprego a máis de 100.000 persoas, 107.000 concretamente, e, dende logo, o mantemento do pequeno e mediano comercio, sobre todo o pequeno, é fundamental para manter a vida e dinamizar as vilas e tamén as cidades. Ten 70 accións específicas para consolidar o comercio como un galego, para consolidar o comercio galego como un sector forte, moderno, sostible, atractivo e de calidade. Un plan ambicioso feito da man de todo o sector que nos permitirá facer do noso comercio un comercio local forte e resiliente, moderno e innovador, especializado, que promova o consumo responsable e a protección do medio, que contribúa a dinamizar a nosa economía local e a fixar poboación e que continúe revitalizando os nosos barrios e vilas, conectando cos novas xeracións. Con este plan, hoxe damos un paso decisivo ao futuro do comercio en Galicia. Non só trazamos un camiño claro e ambicioso, senón que o facemos da man, e creo que isto é moi importante resaltalo, de quen mellor coñece o sector, os seus protagonistas. Por iso, isto non é só un plan de goberno,